Saudos, como están? Unha simple vela foi a causa do incendio que esta mañá causou alarma na avenida da Coruña, no contorno do Campus Sur. O lume rexistrouse no edificio no que se ubicaba o coñecido restaurante Toñi Vicente. Unha vela que quedou encendida nun dormitorio foi a causa do incendio que provocou importantes danos materiais nese cuarto e na entrada da vivenda. O fume danou o resto das dependencias da casa e tamén as zonas comúns do edificio. Ata o lugar desprazáronse a Policía Nacional, a Policía Local e os bombeiros, que non necesitaron máis dun cuarto de hora para sofocar as lapas. Os veciños do edificio tiveron que ser desaloxados, pero por fortuna non houbo que lamentar feridos neste incendio. Preto de 30.000 persoas pasaron polo Museo das Peregrinacións dende a súa inauguración no pasado mes de xullo. O dato dábao o alcalde despois da reunión do Consello de Administración do Consorcio. O organismo acordou incorporar o centro ao Ministerio de Cultura, que despois lle cederá a súa xestión á Xunta. Iso sí, aínda non hai prazos para ese trámite. Leva aberto tan só 4 meses, pero polo Museo das Peregrinacións e da cidade de Santiago pasaron xa máis de 29.000 persoas. Un dato moi positivo para o alcalde, que hoxe presidiu a reunión do Consello de Administración do Consorcio, o organismo do que depende o centro. Será por pouco tempo, porque na xuntanza acordouse cederlle o museo ao Ministerio de Cultura, que logo lle pasará a xestión á Xunta de Galicia. Antes, o Departamento Estatal redactará un proxecto museográfico para un edificio que, lamentou Ángel Currás, naceu sen ese instrumento básico para o seu funcionamento. O certo é que este edificio debe de ter un proxecto museográfico, que é o que non se fixo ata o momento, e que realmente eu boto de menos que cando se remata un equipamento cultural como é o do museo non se tivera avanzado paralelamente no proxecto museográfico. Ademais de Consello de Administración, hoxe houbo Comisión Executiva do Consorcio. Nela acordouse restaurar a escultura de San Francisco de Asís, obra de Francisco Asorei. Trátase de recuperar esa escultura feita por Asorei, unha das máis importantes de Asorei, eliminando a vexetación que crece ao pé desta escultura, procedendo tamén a unha limpieza integral de cara ao ano que ven, que é o 800 aniversario da visita de San Francisco á cidade. O Consorcio tamén aprobou proxectos de mellora na igrexa de San Bieito, no Pazo de Xelmírez e na igrexa de Conxo. Ademais, notificouse a sinatura dun convenio con Nova Caixa Galicia e ca Sociedade Filarmónica de Vigo, polo que a Real Filarmonía de Galicia ofrecerá 9 concertos no Teatro García Barbón da cidade olívica. Por último, Ángel Currás aproveitou a xuntanza para facer constar en acta o agradecemento do Consorcio a Xosé Sánchez Bugallo, que foi presidente da entidade durante 13 anos. Axudarlle ao pequeno comercio a incrementar as súas vendas e a fidelizar clientes xusto cando teñen que facerlle fronte á competencia do Centro das Cancelas. É o obxectivo dunha ferramenta chamada Feirón, que poñen en marcha o Concello, Santiago Centro e R. O proxecto bota man das novas tecnoloxías para que as tendas lles ofrezan descontos e promocións aos potenciais compradores. Que o pequeno comercio poida competir en promocións cas grandes marcas é o obxectivo do proxecto piloto pioneiro en España que se vai poñer en marcha no ensanche compostelán. Será a través da aplicación Feirón, unha ferramenta de marketing que bota man das novas tecnoloxías para poñer en contacto directo as tendas e o consumidor. Y el consumidor es muy insensible a la publicidad, ¿no? Con lo cual es necesario poner en marcha herramientas y la clave ahí está en que el comercio sea capaz de generar una relación con el consumidor, ¿no? Entonces, Feirón es una herramienta que le va a proponer, ¿no? Servicios, ¿no? Y un soporte para que pueda generar esa relación y mantenerla, ¿no? Y para generar una relación necesita, en primer lugar, ser capaz de hablar con sus consumidores, ¿no? Y Feirón le va a dar la infraestructura para que pueda registrar a sus consumidores, pueda comunicarse con ellos cuando quiera, por email, por SMS, por redes sociales, etcétera. O sistema funciona a través dunhas tablets que se instalarán nos comercios participantes. Con este dispositivo, os clientes poderán recibir agasallos só polo feito de acudir ás tendas. A máquina recoñecerá cada persoa cun sistema QR e mandaralles ofertas personalizadas. Dende Santiago Centro amosanse moi satisfeitos porque entenden que o proxecto será moi útil para fidelizar a clientela. Cuando nos han presentado esto, hemos visto que es una herramienta muy positiva, principalmente para poder competir en la fidelización como hacen las grandes superficies. Individualmente no podemos hacerlo, solo con especialización y atención al cliente, pero colectivamente, por medio de esta herramienta, creo que muy vanguardista, muy actual, podemos conseguir una fidelización del cliente hasta nuestra zona de la ciudad.
As previsións falan de que Feirón estará funcionando na campaña de Nadal. As primeiras promocións incluirán un sorteo de 500 euros e un soldo de 1000 euros ao longo dun ano. Unha vez remate o proxecto piloto, a intención do Concello é abrir unha liña de axudas para que os comerciantes poidan instalar estes dispositivos. O sistema, realizado pola empresa Tuapli ER, seralle presentado ao sector mañá ás 8:30 da tarde nunha charla no Hotel Araguaney. Todo isto mentres o PSOE daba a coñecer unha proposición sobre as taxas xudiciais que vende incorporar por decreto o Goberno do Estado. Na moción que se vai debater no pleno do vindeiro xoves, os socialistas abogan porque o Concello lle pida ao Executivo Central que dea marcha atrás a normativa que provoca, segundo a oposición, que haxa unha xustiza para ricos e outra para probes. Despois de que as asociacións de xuíces, fiscais e abogados se amosaran en contra das novas taxas xudiciais, o PSOE de Santiago únese a esta corrente presentando unha proposición que se debatirá no pleno do próximo xoves. Na moción, os socialistas poñen de manifesto a súa preocupación polas consecuencias desta medida. Entenden no PSOE que a norma vai provocar que só as persoas con recursos económicos suficientes poidan acudir á xustiza. Segundo o concelleiro Francisco Reyes, non é normal que para recurrir unha multa de tráfico duns 300 euros un cidadán teña que pagar 120 euros máis os gastos de representación. Lo que sería una reclamación de una deuda en la jurisdicción civil de 6.000 euros llevaría asociados 150 euros, tanto para personas físicas como para pequeños empresarios, o que recurrir una resolución prejudicial en primera instancia costaría 800 euros. En la jurisdicción contenciosa, como saben ustedes, la subida de la tasa es de más del doble. Había una tasa de 300 euros y ahora va a ser una tasa de 800 euros. O, por ejemplo, para recurrir pues una sanción en la vía contenciosa, la que podría ser una multa de tráfico, pues estamos hablando de 120 euros, que eso sumado a los gastos de representación y defensa haría prácticamente antieconómica esa reclamación. Entende Reyes que a implantación das taxas xudiciais é unha nova deriva neoliberal do goberno do PP que restrinxe o exercicio efectivo dos dereitos fundamentais dos cidadáns. É por iso que na proposición os socialistas instan o Concello a pedirlle ao Executivo de Mariano Rajoy que paralice a normativa e abra un diálogo co sector para buscar outras solucións ao colapso da xustiza. Facemos unha parada no Salón Teatro, onde hoxe se facía entrega do Premio Álvaro Cunqueiro para textos teatrais que entrega a Consellería de Cultura. O galardón foi para Gustavo Pernas pola súa obra Isobaras. O tempo anunciouse que Raúl Dans foi o gañador do Premio Barriga Verde de textos para teatro de Monicreques na modalidade de obras infantís. Os premios neste momento son un estímulo para a resistencia. Son un estímulo necesario e, sobre todo, porque nos dá a impresión de que somos visibles. Senón hai unha sensación de invisibilidade, sobre todo no que respecta á literatura dramática. Por iso é máis necesario que nunca. Manolo Guede dicía que esperemos que continúen os premios, esperemos e que incluso medren en prestixio e tamén, porque non en dotación, porque o 21% deste premio o leva a Facenda e non escribiu nada. Así recibía Gustavo Pernas o Premio Álvaro Cunqueiro para textos teatrais, que xa vai pola súa 21ª edición. O autor, que acumula xa un bolote de distincións, foi galardonado por unha obra titulada Isobaras. Nela fai un retrato do tempo de crise no que vivimos, a través de 8 personaxes que deben decidir se xuntarse para loitar contra a situación ou se deixarse levar polo individualismo. O texto podería non ver a luz porque as bases do Premio Álvaro Cunqueiro contemplan a posibilidade da publicación, pero non o dá por feito, algo paradóxico mesmo pro director do Centro Dramático Galego. Que é unha paradoxa porque efectivamente a vontade dos premios como mínimo deberían de garantir pois esa proxección que permita ás compañías de teatro e os interesados no teatro, na lectura teatral deste país, pois esa posibilidade da lectura, como mínimo, non? É dicir, este é o tema, non? Ademais, no acto de hoxe anunciouse o gañador do 10º Premio Barriga Verde de textos para teatro de Monicreques, na modalidade de obras infantís. O galardón será para Raúl Dans, por un mosquito de nome Henry. Na categoría de obras para adultos dos Barriga Verde, o xurado decidiu declarar deserto o premio, por entender que ningún dos textos presentados tiña calidade de abondo. O mesmo pasou co Premio Manuel María de Literatura Dramática Infantil.
Imos regresar ao Concello onde o pasado venres se presentaba a biografía do primeiro presidente da Xunta de Galicia, de Gerardo Fernández Albor. O libro leva a sinatura de Enrique Beotas e Sergio Casquet. O acto de presentación non faltaron o protagonista, Fernández Albor, os autores da biografía, o alcalde Ángel Currás e o presidente da Xunta. Foi Alberto Núñez Feijóo un dos que salientaron a importancia da obra na que dixo atoparemos un Albor humanista, médico, político e sobre todo home. Enrique Beotas, pola súa parte, asegurou que só se limitou a escoitar ao longo de horas recoller os testemuños vitais do primeiro presidente da Xunta. Foron moitos os que quixeron acompañar a Fernández Albor, entre eles o valedor do pobo, José Julio Fernández, o presidente do Consello de Estado, José Manuel Romai Becaría, o reitor da Universidade de Santiago, Juan Casares, e varios conselleiros do Goberno Autonómico. Botámoslle xa un ollo á nosa axenda cultural, como sempre, con moitas ideas para encheren o seu tempo libre. E da man de Meteo Galicia coñecemos de seguido as previsións do tempo para os vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos anubrados con chubascos máis frecuentes e intensos na metade norte de Galicia. As temperaturas baixarán e a sensación de frío será aínda maior por mor dos ventos do norte que soprarán moderados. No mércores os ceos presentarán intervalos anubrados con chubascos. Os ventos serán moderados do norte e as temperaturas non cambiarán, manténdose a sensación de frío. Para o xoves agárdanse novamente ventos do norte e aire frío en altura, de xeito que teremos ceos con intervalos de nubes e chubascos no terzo norte. As temperaturas non cambiarán. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados e chubascos que mesmo poderían deixar algunha saraiva. As temperaturas mínimas baixarán e as máximas manteránse sen cambios. O vento soprará do norte entre frouxo e moderado. Para o mércores agárdanse ceos con intervalos anubrados e chubascos. O vento soprará moderado do norte durante toda a xornada e as temperaturas non cambiarán. No xoves teremos ceos con intervalos anubrados e chubascos ocasionais. As temperaturas manteránse sen cambios significativos e o vento será do norte, moderado pola mañá e frouxo pola tarde. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. A información do tempo rematan as novas unhas felicitacións de cumpleanos e volvemos co preguntoiro hoxe co voceiro municipal do BNG con Rubén Cela. Non se movan.